teñen que ir á escola e ter unha educación digna. Cremos que o futuro é a infancia. O acoso é unha realidade. Hai que avanzar na súa eliminación. Co esforzo de todos pode conseguirse. A paz é un concepto demasiado xeral. Esta consiste en algo máis que o contrario á violencia. Tamén existe a paz con nós mesmos, unha sensación de tranquilidade e benestar. A paz ten que estar directamente relacionada coa solidaridade, a igualdade ou amor, pero sobre todo con todos nós e con como o levamos a cabo.